Bueno, buenas tardes. Muchas gracias en primer lugar a la Fundación. Moitas gracias en primeiro lugar á Fundación Paideia e á Xunta, a Consellería de Cultura, por unirse, para tratar de amenizar hoxe un pouco de analizar o mundo de hoxe do que ven, e para nos dar algunhas claves do que imos atopar neste mundo pospandémico. Teño gusto de contar nesta mesa a estas horas nas que case presta máis o café a sexta. Imos tratar de facer unha velada amena, para o cal teño a Fravita Banana na súa versión viñetista no diario O País, en outros medios. Escribiu libros como Os Archivos Estelares, Archivos Químicos, Archivos Especiales, ilustrou para outros autores tamén. E conseguiu facer de humor cotián, amargo ás veces, sempre punzante, intelixente, optimista, feminista, moderno. En fin, os seus editoriais, que son o que fai a cada bañeta do País, son unha lección cada mañá, e sodes leixón os que empezades o País lendo que teñen que contar os seus viñetistas. Por outra banda, no fondo da mesa está Nacho Carretero, naceu na Coruña en 1981, é reporteiro, escribe para El País, é escritor e autor de Fariña, del Corredor de la Muerte, del Libro del Cao, de outro libro, tamén podes dicir o título, pero non me lembra, un libro do Deportivo da Coruña que fixo para Libros del Cao. É produtor tamén en Dai Tempo, teatral e audiovisual, e ten unha produtora nova, maravillosa, que se chama en Galego Producións. E os dous teñen unha visión, ou poden ofrecer unha visión bastante global deste mundo que ven. Os dous son articulistas, reporteiros ao seu xeito, unha dendo de Buxo, e outro marchando a guerra con Siria, ou en África, aí onde estea nova. E ambos os dous miran o mundo polo espello das redes sociais. Hai moitas cousas das que falar e pouco tempo, así o que mellor é que falen eles. Boas tardes. Como vos atopades neste mundo tan raro, tan tolo, pospandemia, no que estivestes traballando os dous, nos que nos estamos abrindo neste momento? Atopades cousas novas de sempre? A cousa que eu digo ás veces e que me resulta un pouco extraña é que, como eu me dedico ao humor e a internet, a pandemia foi a miña época de máximo traballo. O que todo o mundo facía era mirar internet, querer evadirse un pouco do que estaba a acontecer. Eu durante a pandemia tive moitísimo traballo, porque os periódicos seguían publicando en papel, pero pasaron máis ao digital, e eu tive unha chea de traballo. Internet non tiña virus, por dicirlo de algún xeito, e a xente quería humor. Entón eu tive moitísimo traballo durante a pandemia. Daquela agora, para min, agora que se están abrindo as cousas, eu aposto e volver a unha normalidade na que a min íame mellor o peche comunitario. É unha das terapias... Perdón, non se escoitaba. Eu, durante esa época, durante a pandemia, ás veces chamaba ao periódico para dicirlle: agora que estamos en digital, por favor, máis viñetas. Porque ao final é o que a xente disfrutaba máis. No meu caso cumpriuse. Pero, en fin, eu creo que o humor... Ni sequera, en moitos casos, para moita xente non era algo malo. Para moita xente sí, pero para outra xente ni sequera era malo, era un parón.
A pandemia era como que non sei o que ocorre, o humor era como unha saída. No meu caso, funcionoume bastante ben. Non foi un aproveitamento, foi o que sempre fixe, o que sempre facía. Pero houve máis pistas. Nacho, ti como estás a ver estes meses de apertura? ¿Cómo? ¿Está bien de volumen de cascos? A mí pasou un pouco como a Flavia, que cando brotou a pandemia, bueno, cando estalou, estábamos nos aquí bailando, non nos preocupaba, pero cando arrincou o confinamento, xa se viu claramente a cara do monstro no España. A mí tocoume traballar moito. É dun xeito que estou máis ou menos afeito, reflexionar sobre unha situación de crise social que en España por momentos rozou case o humanitario, porque o peche tirou abaixo todo un segmento social precario que vivía do xornal en negro no día a día, e esa xente tivo que quedar na casa sen posibilidade de ter o seu xornal diario. E aí tivose que activar unha maquinaria de axuda humanitaria, deixando a vista a precariedade do sistema, que moitas veces nos esquecemos dela. Pois eu digo que polo meu traballo a min toca ir a zona cero dos conflitos ou das crises humanitarias, das situacións delicadas. En este caso, por primeira vez na miña vida, e como moitos outros reporteros, a zona cero veo a porta da nosa casa. Eu vivo en Madrid foi unha das zonas cero de Europa, e agora vese. Despois de Bérgamo, Lombardía, a zona de Lombardía e Madrid son as dúas rexións con maior incidencia de Europa. Entón, sucedeu que nun momento estaba a ter lugar un deses temas que os reporteros imos buscar polo mundo. Estaban samoreando os mortos, o sistema non daba feito, o medo estaba presente en todos porque nos enfrontábamos a algo descoñecido. Foi como un desafío periodístico casi ilusionante, direiche. Pode soar frívolo, pero no sentido profesional para min era algo que merecía ser contado, investigado, había que moverse, eu non parei, de hospitais, ás casas, a outros sitios, e así pillei o coronavirus, claro. Porque ademais non tiña nin idea de como había que facer as cousas. Ese primeiro impase foi un impase profesionalmente emocionante, iso influiu no persoal, a cousa foise despois demorando. Por ignorancia, eu tampouco sabía que nos íamos a enfrontar a un proceso tan longo, nin tedioso, e agora estou expectante, porque creo que estamos nunha posición privilexiada, porque cun país con segmento escaso de negacionistas, hainos, pero comparado co estándar europeo e estadounidense ainda máis, hai pouca xente que se nega a vacinarse, así que a porcentaxe de vacinados é altísima, e xa convida a vida normal. E expectante en que chegar a esa vida xa máis que normal vai ser sobrenormal, creo. Eu espero que haxe un efecto rebote, que afecte os ámbitos culturais, sociais, de ganas de facer cousas, de movimento, de vida. Coido que estamos ante unha etapa que espero con moita expectación, moi interesante, con moitísimo movimento, moitísima iniciativa. A min interésame de vos dous a faceta que tendes circular. Os dous mirades os dous mundos, os dous publicades en xornais de papel, os dous tendes unha vida despois a través de internet. Hai uns días, cando preparábamos esta charla e tiñamos que tomar contacto, eu dicíalle a Flavia, vamos falar disto porque imos falar de como o teu mundo ten que ver co papel e ten que ver con internet tamén. Flavia, viñetista no País, e deixounos alucinados cando nos dixo, é que se non é por internet, dixo, se só fora por el País a min que me coñecería, que ven ser o mesmo. Cando nos temos unha mirada totémica aínda cara os medios de comunicación, a mí pásame que unha crítica nun libro se sae en Babelia sigue parecéndome que ten un valor singular moito máis elevado que o que lle poida dar un booktuber de Instagram, cando probablemente non haxa que miralo así. Contádeme como é a combinación deses mundos. Como fas ti? Ti tes 600 e pico mil seguidores en Instagram, ti Nacho 70.000, unha barbaridade, en Twitter, en Instagram nada.
Contádame como é esa vosa relación cos medios. Twitter xa vais á escola. Twitter é de escribir, Instagram é de imaxes. Que se a un escritor non ten moito sentido estar en Instagram. Twitter tamén é máis agresivo, non? Máis cáustico. Eu en Twitter abrín a conta só para que non me collesen o nome. Pero non o sei usar, nunca aprendín. Ensino che dime, non. Outra rede social, non. Eu quero o teléfono, ver os meus whatsapps da xente que coñezo, o meu Instagram e máis nada, por favor. De Twitter non quero entrar nese mundo. Eu creo que para min, o que che dicía, eu acabei facendo unha viñeta na que dicía eu nacín bella. A viñeta non tiña máis que si, eu sentada ao lado do mar, botando... Dicía, eu nacín bella porque decateime de que, para mí, entre outras cousas, o obxectivo é o papel. Publicar libros, publicar nos xornais. E dubido que a xente da miña xeración, mesmo anterior, sexa ese o seu obxectivo. O obxectivo normalmente é o digital, triunfar no digital. Eu non empecé nos xornais polos xornais, empecé coas redes sociais. E a raíz de aí, e sobre todo, algo que isto non se pode ensinar nas universidades, que hai que ser encantadora e simpática, porque senón non lle caes ben a xente. Empezou un con outro, con tal, aí los del jueves, el país, e de aí acabou saindo todo. Pero os debuxos estaban primeiro publicados en redes sociais. A mí cando me pregunta, e ti como crees que afectaron as redes sociais? Eu non sei como dicir, porque eu non sei como era antes, sen elas. Eu creo que cando me dedicaba a profesionais xa había redes sociais. Pero a ti sí que te atropelou isto, non, Nacho? Tros outra quinta. Claro, cando eu empecé non había redes sociais. O que pasa que eu creo que o dilema xa non é papel ou digital. Iso está superado, a ver a quen lle dé a pena ou non, pero está superado. O papel encontra un novo espazo, encontrar o seu formato. Na morte do papel eu non creo. Eu digo papel como algo romántico, que non é o futuro. Por aí vai a cousa. O papel vai ter, como penso que xa ten, e vai ter máis, un sentido moito máis romántico, onde se plasme tal vez o máis excepcional, o que mereza un espazo máis cuidado. Pero para que? Crees que alguén vai cuidar? No que o periodismo se refire, estou convencido que o papel está chamado a ser algo de reportaxe de domingo, de reportaxe fotográfico ilustrado, como ler o periódico no bar, un suplemento con unha reportaxe visual, pero que a información, o breaking news a actualidade, iso xa dende un punto de vista xeracional xa non existe. Ninguén vai xa polo periódico, polo menos ninguén menor do periódico, menor de 30 anos vai xa ver que pasou no mundo porque xa o sabe. O papel está chamado outra cousa. O debate está en se o periodismo se ten que adecuar a novos formatos e escenarios, enterrar o machado de guerra contra que ao principio se converteu nun enfrontamento contra redes sociais, como cando se enfrentou o periodismo a Twitter, dicindo que hai que informarse a través do periodismo, non de Twitter, pero en realidade é que o periodismo ten que axeitarse ás canles de información que vayan existindo en cada época. Se de pronto as canles maioritarias, Twitter, Instagram, Twitch, o periodismo terá que aprender a chegar á audiencia deses canais como aprendeu a distribuirse polos quioscos de toda Europa. Haberá que aprender a distribuirse polos novos escenarios e os novos formatos. Non é un enfrontamento. O que ten que facer o periodismo é alzar a bandeira da credibilidade. Nesa pelexa está, porque vive momentos baixos, creo que a consecuencia dese enfrontamento coas redes sociais. O xornalismo tentou ser máis inmediato, captar máis clics, captar máis atención, e caeu nun enfrontamento
que polo que restou credibilidade, que pelexa por recuperar. Eu creo que esa pelexa no medio da tormenta dos tempos, dos miles de canles de comunicación que nos bombardean, no medio do bombardeo de estímulos comunicativos que temos cada día no peto, debe distinguirse o que é xornalismo. O desafío ese para poder discriminar cada quen que lea o que queira, pero polo menos podemos chegar a un oasis no que digas, isto é periodismo, aquí vanme contar o que está acontecendo, logo hai outra tormenta arredor que son máis cousas. Ademais, parece que nos medios de comunicación escritos parece que hai un círculo vicioso consistente en que hai menos publicidade, menos medios, relacións máis raquíticas, non hai espazo para profundizar, e aquilo contra o que queremos pelexar, que a linguaxe breve de Twitter. E aquí estamos os periodistas que queremos opinar diso, pero estamos vendo que moitos xornalistas acaban converténdose en logos que do mesmo que falan dun volcán, que de Libia, que do Fondo Internacional ou dunha crisis sanitaria. Como vedes iso? Que solución credes que ten, se é que ten? Ou hai que remexer todo o sistema e volver montalo dentro do principio? Porque dá a sensación de que Hirt, se vivise hoxe, non montaría un periódico. Eu coido que é unha cuestión de precariedade. Aquí é unha cuestión de precariedade, non hai medios. E cando digo medios, digo diñeiro. Porque isto é unha cuestión de que non hai cartos no periodismo agora, que é un sector precario, sobre todo o periodismo escrito, que é o que eu pertenzo eu. É un sector moi precario. Sen medios, sen cartos, non podes combater, non podes levar a cabo disciplina, reportaxes, ámbitos que requieren tempo, profundidade, recursos. Non podes. E daquela o xornalismo queda reducido a sálvese quen poida ou a ir saindo do paso. Está demostrado, porque está, isto podo dicir eu pola miña experiencia, que non é incompatible o mundo da inmediatez, do inmediato e da rapidez dos tweets coas historias en profundidade. Ambas as cousas teñen público, ás veces é o mesmo público. O mesmo que lle gusta moito andar en Twitter, tamén lle gusta demorarse un rato, darse un momento e ler unha reportaxe de 15 minutos. Eu publiquei en El País hai uns meses un long read, un especial sobre Marbella e a criminalidade na Costa da Sol, que é unha das pezas máis longas publicadas en El País os últimos anos, e bateu o récord de permanencia media, o cal demostra que a xente tamén lle interesa ese tipo de medias, que tamén hai cabida para eles. A cuestión é que facelos é moito máis caro, require máis tempo, máis recursos e máis cartos, e non hai cartos. Daquelas enerxías van cara a outro tipo de xornalismo. Non quero que sexa unha elección consciente de todo, nin unha idiotización do xornalismo. Coido que é unha falta de recursos. Sempre poño o mesmo exemplo. Este ano tivo moitísimo éxito o libro de No digas nada, sobre Irlanda do Norte, sobre a historia do IRA, de un periodista de Boston, que non recordo, que foi un dos libros do ano. Ese home, con toda a calidade periodística que ten, tivo unha bolsa e varios cientos de miles de dólares e unha excedencia no seu periódico que lle deu encantado da vida. Esa excedencia, durante 2 anos, marchou a Irlanda do Norte a investigar esa historia e fixe un libro espectacular. Iso en España é impensable. É impensable que un reporteiro, o sea, que un periódico lle diga, que o reporteiro diga ao periódico, necesito 2 anos libres para dedicarme a un tema e que consiga un financiamento para vivir eses 2 anos. Non é nada xenético, é simplemente a diferencia de medos e a ausencia de cartos para poder levar a cabo o xornalismo no que creemos e que en realidade lle interesa a xente. No caso da viñeta, como a ves sen o soporte ou nun soporte en decadencia como papel, nun lugar tradicional, que é o lugar no que ti debuxas. Eu lembro que cando estudiaba na universidade ilustración, os meus profesores, que eran xente que ilustrara no New Yorker, no Times, en todas partes,
nunca daban pé a opción dentro da ilustración para ser viñetista, porque eles comentaban que no seu día había 10 anos ou así gañaran unha fortuna por facer unha viñeta dentro deses medios e que agora todo marchara por aí. Entón nunca se motivou iso. Eu, por as miñas accións particulares, seguí un camiño que me interesou e, sobre todo, era por me decatar de que os periódicos veñen ser unha sobrecantidade de información mala, de malas novas, de poñerte triste con todo, e chegas a un punto, ou ven unha editorial, ou ven un final, onde ven as viñetas e ris un pouco. E eu pensaba, bueno, eso tamén é un camiño para a ilustración. Si tamén pode ser pública, ter a tua opinión e dar unha volta de torca, unha volta que vas contando los tacos que bueno, porque vas contando os pecados que voto. Que podo estar hablando del mismo tema. Podo estar falando do mesmo tema, do volcán, da guerra, do que sexa, pero dándolle unha reviravolta. Non é que sexa a miña opinión, porque iso tamén é importante. Eu non sei se os viñetistas que agora en el país, por exemplo, Peridis, El Roto e máis eu, se somos opinadores. Eu creo que só somos traductores. Collemos o que está pasando e traducímolo a imaxes. Obviamente hai un nesgo, unha tendencia, pero está moi mal pago, non se vive diso. Era o soño da miña vida, era o que eu quería, e agora conseguí estar día sí, día non. Pero non é unha fonte de sustento. E é moi curioso, ademais, que dentro das redacciones dos xornais non se ten en conta, o sea, segue se considerando como un ostra dentro dos colaboradores, os viñetistas. Pero eu creo que é algo que a gran maioría da xente mira nos periódicos. E a ti non che leva un cuarto de hora facer unha viñeta, non, 25 minutos, pero moitas horas de reflexión, sí. O que quero dicir é que non se ten moi en conta porque é un consumo moi inmediato e ten pouco feedback, porque a min poucas veces me comentan cousas sobre as viñetas. Pero creo que a todo o mundo lle gustan os debuxos, a todo o mundo lle gusta ler, pero seguro que a todo o mundo lle gustan os debuxos. Para mí deberíase considerar un pouco máis o noso punto de vista. Eu tamén che podo escribir unha columna se queres, pero se hai un rollos lerias desas. Está moi ben a humildade, pero eu non creo que a unhas viñetas se lles poda chamar debuxos, nin os viñetistas con determinada trayectoria que sodes capaces de sintetizar nun debuxo por exemplo, falemos de Forges, que non está, que foi o mellor, pero sí, contaba todo nunha viñeta. Supoño que hai unha reflexión intensa detrás. Ti dis, non se pode vivir nun medio como El País, non se pode vivir nese medio, nin de ningún outro prácticamente. En cambio, ábrense outras portas, outros camiños, hai outros lugares que chegan. Dá a sensación de que antes que un periódico era obxectivo para un viñetista, para un reporteiro, e tamén para min. Pero se dá a sensación de que é outra cousa, que só é unha pata, que é como unha actividade complementaria a moitas outras. Sí. Eu creo que complemento a miña supervivencia con a miña tenda online. As redes a mí non me reportan diñeiro. As redes, eu xa pensei en non ser influencer, en que eu non quero manipular os meus seguidores. Pero iso foi de 5 ou 6 anos. De repente agora hai moitísima xente que é viñetista en Instagram. Pero só aí.
e teñen as súas inquedanzas e viven diso. Eu tampouco podo falar moito diso, porque eu non me comporto da mesma maneira. Eu vivo do papel, pero seguramente no futuro será a forma. Os xornais funcionan un pouco así. A maquetación son, con perdón, nichos de cemiterio. Onde haxa un oco, aí tes que entrar ti. É moi difícil que nun periódico digan: "Oi, vamos te incluir a ti agora como columnista, como viñetista, ou como un artigo de 20 páxinas". Non hai sitio. A maquetación está montada cos que xa están, ou morre alguén, con perdón, ou deixa alguén, ou botan alguén, e entón entras ti. Entón este sistema, internet, que non ten fronteiras, nin límites, o que hai. Os periódicos digitais, seguramente, a vantaxe é esa. Os periódicos digitais... Pero entón, como contemplades a vida do xornalista, da xente que está hoxe enchendo as facultades de periodismo, porque segue sendo unha das carreiras con maior demanda? A toda esa xente nova que está entrando, hai que mandarlle unha mensaxe de esperanza ou de desesperanza. Hai novos caminos, probablemente o podcast, probablemente novos medios na televisión, pero como non lle imos enviar unha mensaxe optimista aos estudiantes de periodismo se a comunicación é unha ferramenta cada vez máis poderosa e influente? E como iso mentres caen os periódicos? Que cae o papel, non o xornalismo. O periodismo cada vez ten máis peso. A comunicación sempre será algo esencial. Dende a orixe do ser humano está en connivencia coa nosa especie, comunicarnos e saber o que está pasando como algo necesario para a propia supervivencia. O periodismo xa ten séculos. O que está é buscando o seu lugar, pero eu creo que como está buscando o resto de ámbitos. Para min unha das claves, oía por aí a non sei quen, pareceu-me acertado, é que a nosa xeración aínda somos unha sociedade analóxica nun mundo xa digital. O mundo xa é digital, pero nós non nacemos digitais. E iso xera unha tensión que vivimos no día a día, de incomprensión xeracional respecto a certas actitudes e comportamentos en redes sociais, a valores como a intimidade, que xa hai unha fenda xeracional moi alta, o que nunha intimidade de 50 anos, o que é unha intimidade para unha persoa de 50 anos, un rapaz de 15. Hai unha tensión entre o que somos como sociedade e o mundo que nos proporciona xa a tecnoloxía. Nese eido, para centralo na comunicación, existe esa tensión. A comunicación democratizouse de tal maneira, a tal velocidade que nos pasou por riba. Antes, para informarte, xa coñecías o ritual que tiñas que cumprir. Prendías a radio, baixabas o quiosco, mercabas un xornal. Oxe, para informarte o que tens que facer é meter a man no peto e darlle un botón. E sabes que neste momento en Estambul hai un golpe de Estado, un Burundi xenocidio, ou en Argentina caeu a moada. Antes en xeral, dábanos igual, porque non nos coñecíamos ou porque tardábamos 30 días en sabelo. Iso ten un lado bo, pero tamén ten unha tensión, que ao final a comunicación converte a todo o mundo en individuos sobreinformados. É dicir, a percepción, que para min é a palabra clave de todo isto. A percepción é abrumadora, é tremenda, porque estamos sobreinformados e sabemos constantemente todos e o detalle que está acontecendo. Por lo tanto, a percepción acaba sendo o que conta, que cremos o que está pasando no mundo fronte ao que está pasando no mundo. A pandemia é un bo exemplo, o exercicio periodístico que se fixo da pandemia, que merece unha crítica severa, na miña opinión, sobre todo na última etapa, é un bo exemplo. A pandemia está controlada en España, é un risco mínimo, prácticamente non hai incidencia, pero cando hai un poquinho de incidencia, xa abren telediarios e portadas dicindo alertas, sobe a incidencia en La Rioja. Que significa sube a incidencia en La Rioja? Que 3 tipos colleron o coronavirus na Rioja, pero está na UCI, periga o sistema, colapsa, hai brotes, hai gromos, prexudica alguén.
Está morrendo xente, a percepción é outra. Poño un exemplo próximo no tempo que nos toca a todos de cerca. A diferencia entre percepción a consecuencia dunha sobreinformación e realidade, coido que é o máximo desafío que temos agora. Tamén pasa coa criminalidade en España, coa inseguridade. O país coas taxas de criminalidade máis baixas de Europa, absolutamente seguro. Apenas hai asasinatos, hai asaltos. Que sucede cando ten lugar un? Que se trata comunicativamente dunha maneira que nos fai percibir que temos un problema. Que este entón é a gran frase: ai, este mundo marcha verda, este mundo está tolo, e que está peor que nunca. A idea de que a nosa sociedade, de que o mundo está peor que nunca, é unha idea que está calando na sociedade. Con moito interese comunicativamente. A idea de que o sistema está fallando, de que imos a merda, alimenta os totalitarismos, alimenta as ideas de resetear. Vale, se o sistema está fallando, hai que tomar, hai que derrubar o sistema e implementar outros medios. Estou me quedando moito para dicir que a percepción fronte á realidade é o gran desafío do periodismo. E o periodismo, que sempre tivo este desafío, ve iso mesmo multiplicado por 1000 nun mundo en que estamos informados o segundo de todo o que sucede. Para min ese é un dos retos que ten por diante a comunicación. É importante que novas xeracións que agora están na universidade veñan e poñan o seu punto de vista, a súa experiencia e o seu entendemento de como funciona o seu mundo para seguir aplicando este gran desafío, esta gran dicotomía. Por iso é máis necesario que nunca que os rapaces e rapazas estuden periodismo para que nos axuden a facer un mundo máis completo e un mellor periodismo. Perdón polo desbarre. Bueno, non, está claro que dicías as redes, os xornais, a radio, a tele, como mensaxe. Eu creo que salvo eles, da información, as noticias, o que está ocorrendo é a mensaxe, pero o que sucede agora coas redes é que non é a mensaxe, é o medio. As noticias e todo o que sucede a través de Twitter, que é o máis actualizado, o que está correndo é que xa non se ten en conta, a xente non entra e ve iso como a mensaxe, ve iso como un medio. O que deu internet, a megademocracia, é que a vez que sucede algo, esa xente persa a súa maneira de velo inmediatamente. E entón fan o teléfono ruso. Ti podes acabar enterándote de algo porque viches un retweet e entón vas a outra resposta de outro lado. O sea, non podemos... Eu non creo que se poida meter as redes no mesmo nivel que a uns medios unidireccionais como a tele, o xornal ou a radio, senón que as redes son interactivas, non nos esquezamos. O que está pasando é que moita xente se informa a través de perfis, de certos perfis, que non son os medios. O tema sería como facer que o periodismo estivese en redes, que non deixe de ser interactivo, porque é importante que a xente poida dicir o que pensa, pero o que está ocorrendo é que o lector ou lector, espectador, espectadora, xa non ve a diferenza entre cal é a información contrastada e profesional ou no caso da viñeta tampouco me poñería tan seria, porque non deixa de ser unha versión, unha mirada que pode ser a miña ou outra que non estea patrocinada. Pero no caso de artigos onde o tema é serio, a xente bebe de información de Twitter ou de certas contas que son periódicos, que hoxe eu monto unha conta de Twitter cun periódico e esquecemos como é a bidireccionalidade, que é o que pode dicir a xente. Para mí é un problema que fai moito dano esa bidireccionalidade. Eu sempre digo, eu teño moita máis liberdade comunicando no país que en Instagram. Por qué? A miña propia.
Que poño eu en cada lugar? En Instagram, segundo o que poña, eu vou ver o que me di a xente pode dicir calquera cousa. Puede. Porque pode. No bloqueas ni tienes... No, yo Non no sé. bloqueas, non, eu non fago iso. Lo que hago es restringir. O que fago é restringir, que é unha ferramenta fantástica. Pero A xente pode dicir o que queira, pero só o vexo eu e a outra xente non o ven. esa persona sigue hablando, pero no lo Esa persoa sigue a falar, pero non ve ninguén. Iso é moi importante, esa ferramenta, restringir. Muy de acuerdo en lo que dice, para mí es una de las Estou de acordo co que dis. En realidad, la democratización de En realidade, a democratización da comunicación tan absoluta ten unha cara B moi clara. O último idiota pode dar a súa opinión e ti que non tes a culpa, aos 2 minutos está la lendo. Dice, pero por que estou lendo a opinión desta idiota? E iso intoxica. Como separas o grande a palla? Unha cousa que che digan a ti, vale, nos ponémoslo a queixar, pero o tema é por que xente que non ten información de onde poder buscala cae nunha conta de Twitter, de Instagram ou dun periodicucho ficticio que non pertence a nada Y ahí es de donde coge las cosas. e aí é onde colle as cousas. Por iso, o desafío do periodismo é izar unha bandeira no medio desa tormenta de información para que a xente saiba onde pode acudir dentro do espectro das ideas editoriais, pero que sexa un espazo recoñecible onde te podes informar. O resto está baixo a túa responsabilidade que confíes ou non. E eu coido que ese é o desafío periodístico porque esa tensión da que ela fala. Estamos aí, ainda estamos aprendendo. Tal vez dentro de 2 xeracións vexan como utilizamos as redes sociais e digan, pero estabades tolos, pero que facíades? Mira, linchades a xente, provocades despidos. O de outro lado pensaría, pero como deixabas que te comentasen? Claro, esas xeracións poden pensar, de igual maneira que agora vemos un programa de televisión dos 80 e dicimos, pero que coisa, pero que horror, pero que isto é machismo, isto é racismo, isto é sensacionalismo. Míralo, escandalízastes, dentro de 40 ou 50 anos mirarán os tweets que poñemos e mirarán como interaccionamos, as cousas que lle dicimos a xente dirán, pero vos estabades guillados, e esa tensión da que eu falaba, que aínda nos manexamos, que estamos manexando un escenario que nos chegou de golpe, en esa tensión o xornalismo ten ese papel que distinguirse. E se separan o grande a palla corresponde ao periódico ou ao periodista. Por exemplo, Nacho, tiveste facendo un crowdfunding para marchar a investigar a situación en Etiopía e un número determinado de lectores colaborando e ti marchando con ese diñeiro para faceres un artigo determinado? Ou Flavia, claro, Flavia ten unha vertente distinta que a da autora literaria tamén. E alimentanse as propias uns libros doutros, pero como vedes esa posibilidade? Claro, cada vez uno ve menos, voy a comprar... Porque creo que cada vez un ve menos, vou comprar El Mundo, El País, A Voz de Galicia, El Fado de Vigo, vou ver, vou ver que di, por se son do Celta, a ver que di Juan Carlos Álvarez, ou a ver que conta da reforma fiscal, que ten que dicir unha persoa concreta da que eu me fío. Eu creo que hai unha cousa moi importante, que polo menos a xente máis nova, que mellor non ten este costume de ler o periódico, ou de entrar nas webs dos periódicos, xa non digo comprar o periódico de papel, sino a través da web. Hai unha cousa que moita xente non sabe, que a xente xoven, a xente nova di, este periódico de dereitas, de cerco, na miña casa este non se ve. O que a rapazada ten que aprender, e mesmo xente maior que se casa non o sabe, é que os periódicos son como cidades. E os seus suplementos, por exemplo, el de libros, o de tempo, deportes, son como barrios, e son independentes dentro da cidade. Por exemplo, un periódico como La Razón, que non é santo da miña devoción, ten o mellor suplementos de libros que eu puiden ver. Entón, eu entro na web da Razón, vou ao suplemento de libros, e xa está. E eu creo que é importante esta cuadrícula que hai. Este periódico é isto, este periódico é outro. Tende en conta os colaboradores, que son os nós, porque ao final
Non se trata de decir, ao final vamos onde nos dá máis diñeiro. Ramalazo político que tengan, dice, bueno, Pero a tendencia política que teñan, quiera, ¿no? o mellor, Yo creo que eso es a pesar diso, vou facer o que eu quero. Creo que é importante salientar iso, nos abramos un pouco dentro que nos abramos un pouco dentro do periodismo, porque senón ao final somos todos víctimas. trabajamos en periódicos, Todos os que traballamos en periódicos pues de una precariedad. somos víctimas dunha precariedade bastante forte. No sea Pero sorprendente como os que veis? Os veis trabajando Pero como vos vedes, traballando cunha firma, como ¿Creéis que los tiros pueden ir por ahí? crees que os tiros poden ir por aí, como traballar como freelance, por solto? Non sei. Formas de financiación. Como? Con outras formas de financiamento alternativas. elección muy Non sei se é unha elección moi consciente, porque xa está ocorrendo. soy reiterativo, pero al final responde O mellor estou reiterativo, pero se cada responde a realidade que nos rodea, e a realidade que se ti é visible, o teu traballo te fai visible, tes canles de acceso a xente para que esté cerca de para que estea cerca de ti, pues pois inevitablemente podes emprender o teu propio camiño. vas a limitarte a Non te vas limitar ao medio correspondente a responder só nese marco. antes, hoy el espacio está ganado de antemano. Oxe, o espazo está gañado de antemán. Antes tiñas que gañar un espazo para dicir algo. Antes escribía Sea nunha tribuna, quen sabe, Vargas Llosa, por exemplo, e aí quedaba e gañaba ese espazo e ti contestabas a Vargas Llosa. Ou non. una tribuna a alguien importante, E se escribe unha tribuna a alguén importante, hoxe escribe unha tribuna a alguén importante e eu respóndolle a esta. O espazo está gañado de antemán e iso cambia as reglas do xogo. como para los que nos Tanto para a audiencia como para que nos dedicamos a isto. Temos un espazo agora aberto, co cal podes emprender o teu propio camiño. Ese camiño ten unha cara B que tampouco é consciente, a que Flavia facía referencia, que ás veces freas es hostil, porque é hostil, porque é difícil emprender o teu propio camiño e interaccionar polo mundo. Porque no mundo hai de todo. que te va a intentar amargar Hai xente que te vai intentar amargar o día, intoxicarte, que te vai intoxicar, te acabas e entón acabas autocensurando, no meu caso. porque dejé de Eu hai tempo que deixei de opinar, internet o no quieras de ir a internet. Non me compensa ni me interesa. tiene esa cara B, pero Entón ten esa cara de, pero indiscutiblemente o escenario para aprender o teu propio camiño está aí. Non é incompatible con pertencer a un medio ou publicar nun medio. En tu caso concreto, Nacho, No teu caso concreto, Nacho, que és reporteiro, que faz periodismo de investigación e agora fundaches unha produtora la que puedes na que esas historias que tú buscaches, eses mundos nos que indagaches, esas conversas, esas confesións, poden ter unha vida nova, unha vida distinta, máis ampla. Contanos dese camiño. Sí, outra cousa que vexo como inevitable é a transformación da forma do periodismo. Antes era máis limitado, lóxicamente tiñen unhas formas máis concretas, pois no caso do xornalismo escrito ocorría algo, se transformaba nun artigo, nunha reportaxe, cuns elementos recoñecibles e limitados no medio concreto. Hoxe en día ese mismo feito pode transmitirse de forma xornalística e despois transformarse en máis cousas que se dan a man co xornalismo, unha hibridación entre cultura e xornalismo, se é que son dous conceptos distintos, e que é inevitable. O xornalismo... Sí, coido que é inevitable, porque durante moitos anos tiña a sensación de que España vivía un pouco encorsetado por sí mismo, pero non, un artigo é isto, unha crónica é isto, unha crónica é isto outro. Pero casi se emparentaba con frivolizar, con non tomar en serio o xornalismo. Dun tempo a esta parte as cousas están cambiando e un mesmo tema podese convertir nunha obra de teatro, nunha serie de televisión, nun podcast, nunha novela gráfica. Tiven o privilexio de vivilo con Fariña e ao final eses produtos acaban chegando a un público moitísimo máis amplo que co filtro da cultura e de entender que é un produto de ficción, estánse enterando dun feito que o mellor levaos a
informarse, e ese primeiro estadio de xornalismo que ao principio non lles interesaba. É inevitable que o xornalismo acabe dando a man a todos eses escenarios distintos, e creo que é unha boa noticia para todos eses escenarios distintos. De aí a idea desta produtora que montei con Arturo Lezcano, porque a nosa idea é desenvolver produtos de ficción que estean basados en investigacións periodísticas, xornalísticas. Estamos desenvolvendo unha sobre un reportaxe que fixen no país sobre as mafias en Marbella. Estamos facendo unha serie. Coido que hai un camiño imparable e que ten que ser ben acollido polo xornalismo, e que máis lle vale aos grandes medios entender que iso xa está aquí, e que se non queren quedar atrás, que non sexan os periodistas, os xornalistas, os que tomen as rendas, teñen que montar eles as súas propias produtoras e ter a súa xente e darlle a man a Netflix, a HBO, a Disney, a quen corresponda, pero teñen que facelo xa. Eu estou de acordo con el no sentido ti dis os xornais teñen que se dar de conta de que isto está pasando, pero eu cada vez doume máis de conta, polo menos no mundo da viñeta da ilustración cómic, as editoriais, o que está empezando a pasar é que non estamos tirando abaixo, pero estamos empezando a ver a realidade de que os grandes medios, sean xornais, sean editoriais de libros, de cómics, agora daste de conta que son tremendos intermediarios, que o que facían era eu estou aquí en riba, que son moi grande, e collote a ti pequeniña para que mostrar a outras. Claro, que fixo internet? Puxo en contacto a todos os pequeniños, entonces o que sobra é o de arriba, os grandes. Cada vez máis xente, por exemplo, por lo menos la parte que eu conozco, que é la parte cada vez máis xente que a parte da parte do cómic que é a que eu coñezo, hai xente que aínda que eu coñezo e dime, eu estou sufrindo porque ningún editorial quere publicar o meu. Pero ti xa tes o teu público. Pódelo contabilizar, aí está, por que non o publicas ti? Como permites que viva dese oficio? Pois que faga os libros e que os venda a toda esta xente que o está seguindo. Eu, con toda a xente que me segue, eu non vendo tantos libros como seguidores teño, o gallá, pero podo... Tú sí. Ti sí, non? 600.000 é moi gordo. No, pero Pero quiero decir no es que... nuestra culpa, es de que en España no se lee. Bueno, Flavio, Non é a nosa culpa, é que en España non se lee. yo leo mucho, destrozando la media. pero leo yo, no hago... Bueno, intento hacer que la gente lea. Eu tento facer que a xente lea, pero unha cousa que sí que está a pasar, antes botaba pestes de internet, A tu nivel, a mí me parece perfecto que se pongan a mi nivel. a min pareceme perfecto que se poñan ao meu nivel, pero eu traballei nun estamento e tú estásme respondendo en 10 segundos. Eso é o que me molesta a min. Eu teño contacto directo con o meu público na internet. ¿Por qué no empezamos a hacer caer estas estructuras? Por que non empezamos a botar abaixo todas estas estruturas patriarcais, e vou non dicir patriarcais porque son rígidas e verticais, que é algo moi xerárquico, eu estou por riba. Se queres publicar, tens que falar co representante, que fará co editor, que falará con o demais arriba. Neste momento, certos compañeiros que debuxan, estalles indo moi ben en internet. Eu, se queres, botoche unha man para publicar pola túa conta. E pasas desta xente das editoriais. Todas estas estruturas rígidas, a min é unha cousa que eu, que estou no xornal e que as asumo, seguenme a parecer un pouco rígida, e isto ten que cambiar un pouco. Eu digo que sexan máis flexibles e ti dis que sexan máis expansivas, ou que xunten uns medios con outros. No meu... Antes era un embudo. Queres publicar? Un libro, un cómic, un artigo, o que sexa. Mándalo a tal. E había un embudo, e a esta persoa. Ahora xa sabes a quen lle gustas. Entonces, faino ti. Estamos empezando a desmontar uns, non mitos, pero unhas estruturas que combiñan moito dunha montaxe que disfunciona
e que filtra e que fai o que quere. Pero coido que agora hai saírse do ríxido e hai que ser máis maleable, máis flexible. Isto xa está a ocorrer, está ocorrendo moito. É unha revolución marxista-leninista, porque viola as leis de produción. Esa estructura de la que hablaba Flavia, Creo que un punto desa estrutura que falaba Flavia xa non é tan ríxida, pero sí que lle obliga a ser moito, os grandes medios ser tan flexibles. Eu xa non teño o control absoluto da situación. Non teñen os periódicos tampouco, non. É só unha pata da tua historia. O país só vai ser unha pata, só vai ser unha pata. Flavia diga porque dice, a lo mejor se me va. Claro, eu non podo dicir, non tenme que dar igual que Flavia diga, porque o mellor marcha do periódico e a mí non me interesa que marche Flavia. Xa non só o importante que as editoriais aprendan isto, sino que a chavalada, a rapazada que é moito máis nova, que aprendan isto, porque ollo coa actitude coa que vas, porque os centros de poder, e sobre todo non lle pidas por favor, nin deas as gracias. Tú que tens que dicir, tú se non faz as cousas como eu quero, eu vou non montar pola miña conta. A min gustan os periódicos, serei unha romántica, unha bella, pero eu quero debuxar no país. Eu se quixera ser millonaria, montaría pola miña conta, mesmo montaría un xornal. Pero a min gustame estar aí. Hoxe en día a xente o que ten que acabar é con isto do señor e o servo. Chámate unha editorial para publicar o teu libro. Bueno, algúns amigos vanme publicar o meu cómic, deille as grazas. Non lle deas as grazas. As grazas teñen xa que dar eles. E isto é un pouco o que ten que empezar a cambiar. A información témola nós. A información témola nós. E o público está aí. Que o público tamén é interactivo, que era o que dicíamos. Esas figuras intermediarias de poder, agás a logística, que sí que é esa que é inevitable. La logística no la podemos evitar. Los almacenes y los transportistas. Que son os almacéns e os transportistas, eso non o podemos evitar, pero os que asinan e os que levan gravata están empezando a caer un pouco. Falando de rixideces, el país ven cunha trayectoria de viñetistas, sempre homes, sempre o mesmo tipo de viñeta, e despois chega Flavita Banana coa súa mensaxe libre, feminista, mordaz, valente. Todas estes adxetivos que xa sabes. Como cae nese mundo? É evidente, cae con 650.000 seguidores en Instagram, cunha masa que empeza o periódico lendo a túa viñeta, con xente ávida de velo, e unha chea de mulleres dicindo moi ben ti, que non tes o canon de muller que anda polas rúas. Non tiñas grandes referentes femininos. Eu coñecía a Maitena e pouco máis. Contanos como é a túa aventura. Eu aínda non o sei. Aínda non o comprendo. Cando empecé co xornal, co país, sempre estaba a dicir que sorte teño, que sorte teño, que sorte teño, e despois obligueime a pensar que sorte teñen eles, que sorte teñen eles. Este chip tamén temos que cambiarlo un pouco. Cando a min me chamaron, pois Forges morreu un 22 de febreiro e o día seguinte, que era un xoves, chamaronme del país e dixeron a viñeta deste domingo estaba baleira, queres facela ti? Unha cousa é entrar o teu e outra substituir ao que era o meu favorito e o favorito de todo o mundo. E despois o exercicio de facer que non vas a substituir a tal, es outra persoa. O Gallá fose o meu compañeiro cercano en lugar de substituir.
Pero, bueno, es curioso porque a mí lo que más me sorprendió Pero é curioso, porque a min non me, o que máis me sorprendeu non é que fose muller, senón é que era moi nova, tiña 30 anos ou 31. Yo pensé, joven que soy. Pero pensei, que novas son. Non se me pasou pola cabeza que fose muller. Ser muller, eu simplemente son unha debuxante como eles. E así seguín ata agora, Inicial del periódico, que xa estou na parte inicial do xornal, opinión, no de opinión. no es una viñeta de los domingos, sino Non é unha viñeta do domingo, senón que xa entran en opinión. mando la viñeta y les pregunto, oye, ¿puedo hablar de tal? Y me dicen que estás en opinión. Eu ás veces pregunto, podo falar de tal? E eles dime, que estás en opinión, podes falar do que queiras. Outro día morreu o meu gato e fixe unha billeta de que me morrera o gato. No sé, es difícil porque estás navegando. É difícil en un mar porque estás navegando nun mar como muller donde no has tenido referentes. onde non tiveches ningún referente. Pero ti es consciente de esa masa de lectoras que atoparon, si, unha fantasía, todas. As miñas amigas todas. Sí, mira, justo hablábamos de esto antes con Xusto falamos coa que ten que falar a charla de ciencia, falamos da sororidade, pois eso, que xuntámonos como todas, como se nos coñecésemos todas. Eu teño 600.000 amigas, nin tan mal. No, sí, yo lo veo así porque además yo tengo un porcentaje. Eu vexo así porque ademais eu teño unha porcentaxe de mulleres moito máis alta que homes. Esa consciente será proa dun transatlántico que ven cargado de mulleres novas, cheas de talento, e a que non lle gustaría ser esa proa. Non che gustaría a ti, Domingo, ser esa proa? Pero eres consciente de traer o barco cheo? Pois eu encantada da vida. Crees que veñen mulleres atrás con esas ganas? Eu, cando me dei de conta que non tiven referentes, pois vou ter que ser eu. Non? Es lo que hay. É o que me toca. Hacerlo bien o por lo menos. Imos intentar facelo ben ou parecer encantadora ou próxima ou dura en ocasións. Dura con elas nunca. No, pero es que bueno, lo que siempre se dice el junco, ¿no? O sea, O como que, teso, pero o que se di do xunco, que teso pero flexible. yo siempre que doy consejos a jóvenes Sempre que dou ilustradoras, consello a ilustradoras ou novas, con los periódicos, con los medios y tal, siempre digo, eu sempre digo amable pero firme. nunca perdamos los modos, Nunca perdamos os modos, no dejemos que nos pisen. pero tampouco deixemos que nos trepen. Sobre todo coas rapazas. Creo que está indo ben, ou pareceme a mí. Eu sempre terei a dúbida de se os xornais ou no país, ou en el país, se me colleron porque era muller. No se lo quita nunca, Eso nunca sale da cabeza, nunca sae da cabeza. nunca, y es como, bueno, tenían que llenar un cupo y me Tiñan que encher o cupo, cubrir o cupo e me meteron a min. Bueno, pois xa que me meteron, yegua de Troya, como siempre digo, yegua de Troya. Yo a egua de Troya. voy a soltar a mis soldados. Vou entrar aí e soltar os meus soldados. É a única maneira de facelo. De que te han contratado por eso, ¿no? Tú, tes a sensación. No meu foi a cota de galegos. Fuerza femenina. Notas unha forza femenina en opinión nos medios, na cultura, Claro que hablamos, la literatura Tan arrolladora ahora como mismo se sí. ve na literatura sí, en la medicina es una obviedad. O sea, es Ora era, completamente pero na ciencia, na medicina, ora era, quiero decir, lo que es ora era xa. O que debería ser chamativo é que este a ocorrer por primeira vez na historia. Isto non é algo cíclico. en aquella época las mujeres no existió eso. Esa época non existiu. Ya llevamos unos cuantos Entonces, xa levamos uns cantos anos de historia da humanidade, e se a historia da humanidade fose unha liña, nin sequera veríamos a punta na que as mulleres empezaron a reivindicar ou ter algo aproximado os mesmos dereitos cos homes. E todo ese traxecto sería a última punta que é o que no que está ahora. Iso chama atención, pero tamén xera moitísima tensión. O feminismo é un movemento que non ten volta atrás, un movemento de lógica, na miña opinión, aparece e irrumpe por pero primera que aparece e irrompe por primeira vez, transformar una dinámica e iso supón transformar unha dinámica xa non de milleiros de anos, senón
de sempre, dende que o ser humano é ser humano. Polo tanto, o cambio o que estamos asistindo é brutal, é lento, é progresivo, e, por suposto, ofrece moitísima resistencia dos que non comprenden nin queren comprender que isto é necesario e bo e veu para quedar. En comunicación, no xornalismo, é evidente que está ocorrendo que notas que a perspectiva menos mal que chegou esa sensibilidade, ese punto de vista, unha visión máis plural que rompa con todo o que había hasta agora. Con isto que digo do pasado, eu tiña unha billeta que era iso como unha aula, un profesor ou profesora que decía, bueno, se puiderades viaxar no tempo, que vos gustaría facer? Hai un rapaz en primeira fila que di, eu iría á época romana e sería un César. O segundo, eu iría á época medieval e sería un cabaleiro da táboa redonda. Eu sería os mongóis e sería Xenxis Khan. Eu iría a rapaza do último sitio, eu iría ao futuro e sería alguén. O feminismo, en que época, decía, en que época che gustaría vivir? Pois como muller, agora. A resposta é agora. Non hai ningunha época pasada na que estuveramos mellor. Se algo podemos facer, eu fareino. Polas rapazas. Primeiro por min e despois polas rapazas. Tiña unha pregunta máis ao respecto do que falamos antes, que era como debullamos, como separamos o gran da palla, que facemos coas noticias falsas nun mundo que cada vez ten máis que ver cos medios de comunicación, que unha nova falsa pode poñer un goberno ou devaluar a moeda ou baixar a cotización, empobrecer ou enriquecer de maneira de súpeto, pode levar a un só poder dunha maneira xusta ou inxusta. Como credes que se pode controlar iso? Que hai algunha receita para isto? Non hai unha receita milagreira, pero que se vos ocorre? Que dá sensación de que a xente que ven por atrás atopa moitos referentes. Eu vexo nos meus fillos, teñen referentes que non teñen referentes no seu, son pioneiros, están andando o camiño por primeira vez. Ou instagramers ou youtubers. O meu vai ser breve. Eu só creo unha das cousas máis estáticas que segue a existir é o sistema educativo. A escolarización, eu falando con cativos moi pequenos de cales son as súas materias, non cambiou nada de cando eu estudiaba ou cando ti estudiabas, non cambiou nada. E iso creo que debería adaptarse e debería haber educación internautica ou como se chame, unha materia que inclúa todo. Como manexar tamén a nivel técnico como se usa, pero como defenderte, sobre todo como defenderte con aplicacións. A internet é todo, pero na escola están con ordenadores. Pero non lles ensinan. Imagínate que a moda fose poñerse a escribir libros sin facer caso. O Gallás se puxera eso. Ahora están bailando en TikTok, pero información, escolarización. Brevemente. Pides brevidade na pregunta que é máis complexa. Sen dúbida é a pregunta máis complexa e non vou dar unha solución porque non a sei, pero sí que un dos grandes retos é incidir un pouco no que viñemos falando. A mal información sempre existiu, o bulo, o rumor sempre corría pola aldea e iban a casa do home e linchábano.
O que pasa é que agora a información é moito máis abrumadora, é unha ferramenta moi útil políticamente, sobre todo a desinformación nutre aqueles que queren hacer política de sentimento, de populismo, é a mellor ferramenta que hai. Un dos grandes mitos da desinformación é o que falábamos antes, desa idea que calla moito, que existiu un mundo, non sabemos exactamente cando nin onde, no que as cousas estaban ben. Make America Great Again é un pouco iso. Temos que volver o de antes, sin saber moi ben que era iso de antes, nin ese tempo no que todo funcionaba como debía funcionar. Pero está esa idea de que agora todo vai peor. E en realidade é un gran exemplo desa desinformación que vive e de facer percibir a ese que a xente que todo se está perdendo, e necesitamos medidas radicais que instauren unha nova orde, pero en escala, en proporción, sería un pouco iso. Entonces, iso é un desafío que non se limita á comunicación, limítase o benestar de todos, da sociedade tal e como entendedos, ou do privilexio da democracia na Europa, nos estados de dereito, da democracia liberal tal como entendemos, porque peligra todo o que construímos por culpa dunhas políticas que beben da desinformación, que hoxe ten autoestradas para chegar a todo o mundo. Como combatemos? Como solucionamos? Non sei como podemos solucionar. Como combatemos? Con xornalismo. Antes eu falaba de izar unha bandeira no medio dunha treboada de desinformación. Ese obxectivo, ese ten que ser o fin do xornalismo. Revestirse de credibilidade, traballar pola ética e a credibilidade e distinguirse das informacións interesadas da propaganda. Moi ben. Non sei se algún de vostedes teñen algunha pregunta preparada para facerlle aos meus compañeiros de mesa. Hai un micro aí. Hola, boa tarde. Bueno, non sei se podo facer a pregunta en galego, senón en castelán. Claro. Perfecto, gracias. Yo me adapto. Quería preguntar, porque tamén a mesa trataba o tema do patrimonio, é curioso porque ambos tratades, Flavita no caso das imaxes, xeras un patrimonio que é un patrimonio artístico, está en rede, e Nacho ti estudas ese patrimonio, esa memoria, entendido como memoria, tratachela en Fariña, na túa obra xornalística. Entón, coa digitalización, ese patrimonio periga ou hai outras oportunidades, é unha nova maneira de velo? E a segunda pregunta, xa remato, é ao fío da concentración mediática que falabades antes, hai unha palestra informativa, hai unhas semanas, o tema da regulación, non? Nos medios de comunicación. Hai cada vez medios de comunicación que están asociados en holdings ou en grandes empresas, hai unha concentración mediática importante e incluso se fala de monopolio, non? Como combatir iso? Hai que combatilo? Iso é bo? Iso é malo? Para garantizar a pluralidade de información hai que combatir ese monopolio? Son esas dúas preguntas. Grazas. Preguntas complexas tamén. Sí, no. Sí. Bueno, yo la digitalización... Bueno, eu a digitalización... Bueno, yo que sé, ahora, por ejemplo, yo de hecho he hecho una viñeta de eso, ¿no? Eu fixen algunha viñeta diso. Todo Dios está falando de plástico non, e eran dúas árbores que tiñan unha pancarta que decía plástico sí. Todo de madera, todo de papel, todo de cartón. Está un pouco dentro diso, como que se reivindica o papel, pero reivindico o papel, pero unha romantización do papel. Se eu fixera libros e están en un ebook, eu chamo a ese papel. O papel pode ser digital. Eu cando falo de papel, falo dunha especie de dignidade, que te deixen o teu espazo para poder dicilo tú o teu, que sexa unidireccional. A diferencia coas redes é que para min o digital pode ser ou publicacións unidireccionais, como as publicacións en libros electrónicos, e ti diso tú e cada un reflexiona, ou as redes onde é bidireccional, a xente pode comunicarse contigo. E iso cada vez hai máis barullo. Está empezando a haber una especie de... Está empezando a haber unha especie de igualdade, que o gallafos de igualdade todo o mundo fala, e ás veces iso complica as ganas que ten de mostrar o seu traballo. Para o digital sí,
pero o virtual, non sei como, do das redes, Ahí entiendo que hay gente que no quiera meter. eu entendo que hai xente que non se queira meter. Tú, no, Nacho, en canto ao patrimonio, tamén é unha pregunta complexa. Esta ya queda respondida, pero cuanto a quién pertenecen los medios, A quen pertencen os medios e estes holdings empresariais que se te posa tirar do fío, chegas ao Banco de Santander, ao final é o Banco de Santander quen me informa. creo que hay una parte que es verdad. Hai unha parte que é verdade, que hai intereses de lobbies políticos, e despois hai unha mitificación moi grande que parece que na redacción está Botín dicíndonos o que temos que escribir. Non é ninguna cousa nin a outra. Volvo a Estados Unidos. O Washington Post pertence a Amazon, a Jeff Bezos. Outro Washington Post sacou unha historia contra Bezos que o deixou templando. Tu dis, como pode ser? Eu chamaría por teléfono e dicía, isto non o fagades, pero non o fixo. Non vexo como que iso teña que ser algo prexudicial para un tipo de xornalismo, pero sobre todo cando ten que vivir dos subscriptores. E mañá o New York Times deixa de pertencer ao holding que pertence, ten 10 millóns de subscriptores, ten a supervivencia asegurada, non depende de ninguén máis. E iso ten que pasar aquí tamén. Al final responde a Ao final responde ao camiño que marque cada medio, que nunca vai estar exento de quen intente controlar a información. Sempre vai existir. Non sei se hai algún... Hola. Sí, se escucha. Nada, habláis de proa, Nada, traductores, falades de proa, traductores, percepción, restricción. sois los tres, además, Eso desos tres profesionais estáis. que representades novos modelos, cada un no seu. La pregunta es, E a miña pregunta é ¿vosotros sois o deberíais de formar parte se vos deberíades parte dunha xeración de traductores vos, a canle necesaria para transmitir as mensaxes que deben cambiar, de transportar os valores humanitarios, a Axenda 2030, estamos falando de... en muchas, habláis de cambio, falades de cambio, ese cambio, anelar o cambio, pero hai de alguna maneira coido que hai que capitanear ese cambio a través das vosas canles, coas vosas mensaxes nese sentido. no sé si ya nuestra generación Non sei se a nosa xeración xa nos pilla tarde, pero dende logo creo La mía no. Pero 2000, esos son 18 años. No, 2008 anos. no, a lo que me refiero es que que te pilla. Sí que te pilla. pero sí que al final pertenecemos a una generación Ao final pertencemos a unha xeración que por primeira vez se preocupa do que vai pasar. Planea o que se chama prospectiva, que en algúns países como o Xapón se leva facendo desde o ano 70. Bueno, e aquí pensamos aí pensamos no 2050, aquí neste momento hai moitos parados. Hai que facer as dúas cousas. O que decidamos hoxe vai afectar a xeración dos nosos fillos e nosos sobriños. Se descubrimos que estamos indo por este camiño, estamos hipotecando as seguintes xeracións. Estamos a tempo de corrixir, o mellor cos nosos recursos naturais igual deberíamos ir por este outro camiño e estamos solucionando o camiño das próximas xeracións. É a primeira vez que estamos pensando a medio e longo prazo no futuro. E isto é unha responsabilidade enorme do xornalismo, pero senón tamén de todos. Creo que comunicadores deberíamos facer un exercicio didáctico e hai que facer prospectiva e cada vez máis ter a conciencia de por que contamos o que contamos e de que a maneira o que contamos pode alertar ou abrir os ollos ao mundo, á sociedade, para que pense sobre o mundo que ven e o mundo que queremos nun futuro que non tan longe. Dixen calquera cousa. Solo en el campo del feminismo concretamente. No campo do feminismo concretamente, Yo, por ejemplo, a veces con las viñetas que hago así, o ás veces me escribe, cuando digo chavala, puede ser cualquiera. coa viñetas que fago, algunha rapaza escríbeme, Me dice, pues que me agoto porque creo en ello. eu acabo esgotada e creo niso e teño que enfrontarme a todo Dios e aos meus familiares e isto non avanza
Eu creo neso, pero non consigo que a xente crea. Por exemplo, en el caso del feminismo... Eu creo que no caso do feminismo, por exemplo, eu deixo de vendelo como vai ser unha victoria a curto prazo e que imos ver un certo feminismo pronto. Contentémonos con ser soldadas ou soldados ou peóns deste movimento e que cada cousa que fagamos este a sumar. Algunhas rapazas, digo rapazas porque teñen 13 anos, eu teño 4 irmás máis vellos e só teño que facer eu e meu pai di que son eu a que o ten que facer e só se me ocorre escribirte a ti. Eu pensei que o meu eran as viñetas e resulta que non. O que lle digo nese caso é deixemos de buscar obxectivos a curto prazo, no feminismo non vai, pero esteamos orgullosas de cada pequena microvictoria que conseguimos. Se conseguimos que alguén da nosa familia cambia o xeito de dicir as cousas, bueno, pois vamos a recoller a mesa. Bueno, veña, deixen de dicir rapazas, recollede a mesa, esos son victorias pequenas. Eu non... A nivel feminismo hai que ser máis formiguiña que outra cousa. Ir sumando pouco a pouco. Estar un pouco cada día máis orgullosas. E orgullosos. Un comentario e unha pregunta. Aplauda a todas as mulleres que están na proa do feminismo, así que ánimo. E hai que ser formigas e tamén elefantes. Fago a pregunta porque aquí fálase moito de xornalista, un pouco esta idea de noticias fiables, como combatir as noticias falsas. Pero tamén está ao punto da sociedade. Eu son científica. Tamén falamos de divulgación. Como incorporar expertos que non somos periodistas, que non somos xornalistas, pero que tamén podemos contribuir. Por exemplo, cal é a vosa perspectiva sobre os divulgadores, os blogueiros, en temas de divulgación? Como facer isto serio? E para a xente que non estamos metidas no xornalismo, que aprendamos a comunicar ao mesmo tempo que nos pregunten. Porque ás veces dan as noticias que... O que vou é un pouco que cando falamos de xornalismo que intentemos integrarnos, que non só dende as escolas, como podemos incorporar a outros expertos que temos en moitos ámbitos. ¿Cómo se mide la verdad? ¿No? Porque hay periodistas que... No, y especializados. Personas que no son periodistas que tienen... A veces te vienen periodistas que... Ás veces veñen xornalistas cubren todo tipo de noticias. Ao mellor se cadra a especialización, noticias especializadas, especialización do xornalismo, pero tamén coller xente de outro currículo. Bueno, xa está ocorrendo nas redaccións, collen xente de filosofía, de estadística, de ciencias. O xornalismo hoxe é unha palabra moito máis ampla, non só se refiren ao xornalista. Eu son moi crítico coa carreira de xornalismo. O xornalismo debería ser unha especialización, coller os expertos na materia e ensinarlle, aprenderlles a comunicar. E iso podría ser, respecto ao xornalismo, creo que coido que xa está a ocorrer. Hoxe en día as grandes redaccións, polo menos en España, teñen moito máis que xornalistas e están moi abertos a que cada vez o público, que é un público máis formado, máis exixente, máis rigoroso, xa non vale contar as cousas porque o escoitei en algún sitio, sí, vou escribir que fai un motor, porque o día seguinte vanche aparecer 15 enxeñeiros e 15 pilotos, o que escribiches non vale para nada, vai non ler todo o mundo. A exixencia hoxe en día é moito maior, porque somos unha sociedade máis formada, por iso as redaccións, cando falamos de xornalismo, teñen que estar compostas de moitísimas especialidades. E iso está aí, e xa está a ocorrer. E é o mesmo método tamén, é un método científico, a investigación, o contraste, iso é o xornalismo. La cuestión es que
que hai ciertas pautas periodísticas. Hai certas pautas xornalísticas para captar a atención do lector, para redactar ou titular, para que se entenda, para ser didácticos, que hai que formarse, que hai que aprendelas, pero que está ao alcance de calquera que se queira especializar un pouco en lugar no ámbito máis puramente académico desa materia, ser didáctico e contarllo non nunha publicación científica, sino o común da xente e axudalo a entender. Bueno, pues el tiempo ha llegado a su fin. Espero O tempo chegou ao seu fin, espero que o pasaran tan ben como a min, que aprendesen como aprenden eu, e xa ven que un luxo contar con xente do talento de Flavia, Flavita Banana e de Nacho Carretero, e pídolles un aplauso para eles. Este aplauso tamén é para Domingo Villar.